Rañeiros traballa na recuperación dos bancos para o libre marisqueo. A última campaña foi suspendida pola falta de recursos na Ría de Arousa e o sector reclama cambios na xestión para mellorar o libre. O libre marisqueo era unha das actividades máis agardadas polas confrarías para ter unha alternativa e ingresos extras ao longo do exercicio. Pero nos últimos anos os malos resultados non invitaban o optimismo aos profesionais do mar, que viron como en xaneiro deste ano se pechaba a campaña pola falta de marisco nos bancos 3 meses antes do marcado no calendario. Agora o sector traballa na súa recuperación para poder abrir o libre con garantías na vindeira campaña. O que se está é intentando recuperar os bancos. A gestión están levando os reñeiros da Ría da Arousa, nós non estamos en esa gestión, pero bueno, inténtase facer o máis, polo que eu sei, estáse traballando ahora mismo, labrando e sementando no que é no Boído, despois pasarán para Cabío, e bueno, é unha cousa moito máis difícil, non? O libre marisqueo que traballar nunha concesión que está moito máis a terra que traballar moita agua, non? Parte do sector ten reclamado que cada confraría se ocupe dunhas zonas para coidalas e manter así a actividade en alza, algo que a toda agora só quedou en proposta. De momento, de reparto aquí non hai nada, aquí a gestión ten a reñeiros da Ría da Arousa e nós estamos á espera do que suceda, non? Home, penso que algún cambio terá que haber, porque non dá resultados, estamos fallando, hai moi pouco marisco no que é na Ría da Arousa, e principalmente no libre, os lombos tampouco non foron moi produtivos, sí que houve moita cantidade de berberecho moi pequeniño que non daba a talla. Agora esperemos que este ano que se logre un pouco máis de cría e que se reproduza máis o tamaño, non? Unha falta de produtividade do recurso que se remonta a varios anos atrás e que agora está a vivir un dos seus peores momentos. Que eu sepa de momento a cousa está así. Eu sei que están intentando recuperalo, eu penso que a gestión debía de volver outra vez á Consellería, a Consellería que ten os medios e que ten os fondos para poder regenerar eses terrenos e que podamos tirar un pouco para adiante, pero bueno, esa é a miña opinión, agora as demais cofradías pensarán a súa maneira. O sector recibiu nestes meses unha liña de axudas para compensar o peche anticipado do libre marisqueo.